ドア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 ドa era costureira, o doa traballaba na leira, e doa doa, e doa doa, e doa doa, era poeta, a avoa cuidaba da besta, doa doa, e doa doa. A tía Maricha quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa doa, e doa doa, e doa doa. Nin nos peores tempos o meu pobo deixou de cantar. Que ven o día cantiga. Ata o carro canta canto máis cargadiño vai. Son as troulas, os fiadeiros e as cantigas, os candís que aluman os tempos grises e fan que a memoria absolva o pasado, rescatando pra lembranza viva o que realmente pagou a pena. Por iso perdura e sobrevive a música, como remanso de saudade dun tempo no que, a pesar de todo, soubemos rir e cantar. Poderemos seguir sementando doa a doa, en tanto no pobo medre un vello, un meniño e un cantar. As bandas tocaban toda a clase de música que había, eh? E a xente bailaba. Sí, é unha das pezas que nos tocamos tamén. E as bandas de música empezaron a resurgir un pouquiño antes da Constitución. Pero as bandas de música eran polos pueblos os xente que os veías tocar e que ben tocaban, e lles mirabas pasmas, xente traballadora do campo, pero que ben tocaban. E máis os domingos, ali tocaba, chamábamos a fiada, ali tocaban as panderetas, había fulanas que tocaban moi ben. Íbamos aos bailes, cantábamos, bailábamos, íbamos todos xuntos, viñamos todos xuntos, os da aldea, nunca íbamos uns sin outros, chegaba a hora de marchar, xuntábamonos todos, todos xuntos para lá, todos xuntos para cá, como se fóramos hermanos. Había un roce entre os veciños que éramos todos unha familia. E íbamos ali todos en reunión, todas en pantilla, todas as rapazas, e os amigos, os rapaces, todos xuntos. Que había que ir con día para a casa, porque ibas a un baile, pero non era un baile das 4 nin as 5 da mañán como hoxe. Terminaba o baile ás 9, ás 9:15 na casa. Si, os repertorios eran moi amplos, tiñamos moito paso doble, tiñamos, sea, moito fostro, sí, tiñamos moito. E depois sambas, pero o repertorio era o que había, o moderno que había, claro. Antes para unha cousa que estaba en boga, ahora, por exemplo, dura 4 meses. E antes duraba 2 anos. El vals me encantaba el tango, me encantaba. Yo fui una bailadora. Sí, muchísimo, bailé muchísimo. Os vals eran moi bonitos. Eu bailaba todo. Bailarín ainda fun, gustábame bailar. Moitas veces bailábamos e se nos chamaban a bailar, se non bailábamos nós solas. Ai, nas festas bailábamos de todo moi ben. Eu bailaba moi ben, bailaba a muñeira, que tamén a bailaba meu papá e a miña mamá. Os tangos era o máis, digamos, sí, para que era os tangos e os pasos dobles. Pero os tangos sí. E os pasodobles tamén moitos. E tangos tamén había moitos, sen embargo, eu o tango nunca o soube bailar. As jotas, sí, as jotas, onde botaba unha jota nunha festa, xa tiña mellor 3 ou 4 mozos alrededor de min a buscarme para bailar a jota solta. Íamos ás verbenas á Plaza de España, e, por exemplo, cidías a parexa. Entón, se un tiña unha novia formal, xa, vamos, que andaba con ela, tiña que apartarse da aglomeración, se non viña un, se estaba dentro do cogollo, e lle pedía a parexa, había que cedela. Doa, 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 era costureira, o doa traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. As bandas de música tocaban máis nas festas que no baile. As bandas de música no baile non tocaban. Eu acórdome que tocaban moitos pasos dobles e tocaban de todo. Tocaban xa algunha canción galega, acórdome eu, que tocaban Negra Sombra. Xa había orquestas bastante boas, había a orquesta do Mordiñeira, que era unha orquesta boa, e había así, o sea, bastantes. Coruña era a cuna da música de orquestas. En aquel entonces era a cuna. E Ferrol. Los que más trabajaban, yo pienso que eran los Trovadores y los Satélites. Y no sé si la radio me parece también y dos o tres más. A hora da mediodía, normalmente, se facía concierto. Sea rapsodias, sea música de concierto, como Negra Sombra, pero Negra Sombra en plan concierto, como por exemplo, Alborada Gallega, todas esas cousas, a boda de Luis Alonso, todo eso se facía, o sitio de Zaragoza. Pianista, imprescindible, batería imprescindible, un bajo imprescindible y trompeta y saxofón. E moitas veces polas noites tamén che pedían o sitio de Zaragoza. Normalmente o sitio de Zaragoza. Ese era o que se facía. Facíamos a misa cantada, despois tocábamos a salida da misa, que non era sesión vermú, a salida da misa lle chamaban, e tocábamos cinco ou seis pezas, e despois íbamos a comer polas casas. Tú llegabas allí a una hora antes como menos para montar los cachivaches, los altavoces. Bueno, antiguamente nada más eran dos o tres, y iban y los mismos músicos lo montaban, se probaba bien, que sonaran los micros bien, que no fallara ninguno, y después probabas la voz, estaba bien, vale. Se iba a tomar un vermucito, eso sí, no fallaba. Hasta daquela levábanse cuartetos ali, naquela zona. Eu estaba facendo ali o campamento e había un baile, pero feito por tres músicos. Un tocaba a flauta, outro o bombo e outro o pandeiro, e carajo, xa era un baile. Y después del vermucito, pues salían de la misa y a cantar tres o cuatro piececitas. Y ya estaba. Y después, a dormir la siesta donde se podía, debajo de un árbol. Hubo sempre tuvo fama de gustar moito a música culta. E había tamén no Círculo das Artes, viñan de vez en cuando grupos filarmónicos, sobre todo orquestas. Corales que eu acorde estaba o Eco. O Eco, Aturuxos, na Coruña. Había catro ou cinco, pero polos pueblos non había. Tiñamos unha coral preciosa, un coro precioso, que lle chamaba a atención, que tiña fama, que tiña fama. Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Yo cantar era todo. Hasta ponía la cabeza dentro así de un cubo para que sonara más fuerte. Y las vecinas siempre decían: "Ay, canta, Carmiña, canta, neniña, canta, canta, que cantas moi ben". O café Bilbaína era un café que iban moitas cantantes e cantaban. E cantaban así a veces, la Luisa, que sempre vai deprisa, e o pelo se lo riza en el gran salón. Pues ella es joven presumida, la gente la critica, ¿por qué será? Yo tengo una voz muy, muy adaptable a lo que quiera, a mexicano, lo que sea. Me adapto muy bien la voz mía. No alto de San Cibrao hai un mouchiño pequeno. O mocho corría moito e non podía collelo. En cambio, antes hablábache de amor ou hablábache de sea, pero sempre eran cantares dulces, agradables. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Pero yo cuando era pequeñita cogía una sábana vieja que mi madre ya no servía para nada, que iba a hacer trapos, y la colocaba con unas pinzas de la ropa o unos clavos en un portal. Y me ponía a cantar. Unha canción que tuvo un gran éxito como en todo o mundo foi Angelitos Negros, de Machín. Outras cousas, Sepúlveda tiña cancións de amor moi bonitas. Siempre me lo decían: "Tú eres capaz de matarte por un aplauso". Pues sí, es mi vida. Pasar por Camariñas, pasei cantando. O pasar por Camariñas, pasei cantando. As nenas de Camariñas quedan no río, quedan lavando. Cantaba una que se llamaba, una zambra muy bonita que se llamaba La Mare Mía, y cantaba, pues, Limosna de Amores, Penita Pena. Antonio Machín, todos eses que tiñan unha garganta que iso era unha maravilla. Cantante, sí. Gardel, home, Gardel, iso foi o máximo do mundo, non? Carlos Gardel. Había María de la O, esa que cantaba María de la O, que de aquellas, Conchita Piquer, ¿no? Y otras así por el estilo. Casi toda era música andaluza. Camariñas, Camariñas, hai que sabelas camariñando. Camariñas, Camariñas, hai que sabelas camariñando. Por unha de Camariñas vivo no mundo, vivo penando. Por unha de Camariñas vivo no mundo, vivo penando.